Máxima tensión no Atrápame. Chegamos a ese minuto final. Hoxe con José como protagonista, que ven disposto a levar todo o que hai no bote. E se vos tamén, os da casa, queredes pasar ao outro lado da pantalla e xogar aquí en vivo e en directo, xa sabedes, 618-388-087. Agardamos polas vosas mensaxes e tamén agardamos que, quen sabe, se hoxe o noso amigo José leve o bote. Hai 28.800 euros. Gústame esa cifra, José, gústame para ti, Bueno, pégache ben. creo que me pegaría bastante ben. Que che dirían, Sí. se chegas á casa hoxe e chegas con esa cantidad de carto, que che dirían? De onde sacaches? Pero ti que fixeches? Desconfiarían. Ti que fixeches para traer este pa casa? Non, oye, pois que non desconfíe ninguén, que xa saben, os da casa tamén. Se José acerta as 5 preguntas, leva o bote. Se acerta só 2 ou 3, multiplicamos o número de acertos por 100 euros. Levaría menos cartiños, pero bueno, que está moi ben, Eu confío que podía sacar as 5. Aparte, as categorías, imos ver se che gustan, José. Porque hoxe temos Santos, Xeografía, Ficción, Música e Marcas. Perfecto. E 60 segundos por diante para dar o máximo número de acertos posible. Preparado? Adiante. Pois veña, moita sorte. Gracias. E tempo. Santos, como se chama o arquipélago do que forma parte a illa de Santorini? Paso. Xeografía, que ría galega vai dende Cabo Home ata Cabo Silleiro? Paso. Ficción, como se chama o actor que interpreta o pirómano da película O que arde? Paso. Paramos o tempo. 3 preguntas, ningún acerto de momento, pero temos moitos segundos por diante, 38. Primeiro, para que te tranquilices, que hai moito por facer ainda. Segundo, Santos, volveremos aí para que me digas como se chama ese arquipélago no que está a illa de Santorini e outras moitas illas gregas, pero concretamente Santorini está nel. Como se chaman ese conxunto de illas, ese arquipélago? Logo, que ría é a que vai dende Cabo Home a Cabo Silleiro? Buscamos unha ría para esa segunda volta, para que vayas teñendo aí algo na cabeza. E logo buscamos un actor, como se chama o que interpretaba ese papel de pirómano na película de Oliver Laxe, O que arde, ese fillo de Benedita, nome e apelido dese actor. Imos agora con música con marcas e logo comezamos a segunda volta, José. Voltamos ao xogo? Adiante. Pois veña, concentración. E tempo, música. De que país europeo provén a danza da tarantela? De Italia. É correcto. Marcas. Que marca de coches comercializou nos anos 80 os modelos Samba, Horizon e Solara? O Talbot. É correcto. Santos, como se chama o arquipélago do que forma parte a illa de Santorini? Paso. Paramos o tempo. Paramos o tempo. E grandísima tirada ahora con 2 acertos. José, ben merecido ese aplauso, por suposto, claro que sí. Estivemos a piques de cazar o terceiro. Se dixésemos algo nesta categoría, buscamos esas illas, ese arquipélago do que forma parte Santorini. Quédanos agora a ría que vai de Cabo Home ata Cabo Silleiro, e na categoría de ficción, ese actor que fai de pirómano en O que arde. Voltamos ao xogo, José. 19 segundos por diante. Preparado? Veña, vamos. Pois 3, 2, 1. E tempo. Xeografía. Muros. Non é correcto. Ficción. Paso. Volvemos a Santos. Paso. Xeografía. Arousa. Non é correcto. Ficción. Paso. Voltamos a Paso. Santos. Xeografía. Pontevedra. Que ría. Non é correcto. Ficción. Paso. Santos. E xa non hai máis tempo para máis rías. Magua, pero ben xogado, José. Ben intentado, centrando os esforzos. Pois non era nin Muros nin Pontevedra, era Vigo. Era a ría de Vigo que vai dende Cabo Home sí. ata Cabo Silleiro. Cabo Home no norte, Cabo Silleiro no sur, aí ben pertiño de Baiona, Magua. Quedounos as illas Cícladas, que é o arquipélago onde está Santorini e outras moitas illas ben fermosas, illas gregas, e o actor que interpretaba ese fillo de Benedita en O que arde, ese pirómano, era Amador Arias. Inda así, ben xogado, repetimos a marca da última vez que estuveches aí, que non está mal. 2 acertos, por tanto, 200 euros que leva José pra Coruña. Parabéns. E o que é o mesmo, o bote segue a medrar. Cifra redonda das que nos gustan. Xogaremos no próximo programa por 29.000 euros. E contamos con vos, Ata a festa.